A conselleira desprazouse ata Edar de Ribeira para coñecer o estado dos traballos nesta instalación e nos dous colectores interceptores que conducirán as vertedurías ata esta nova infraestructura. O orzamento total para esta depuradora supera os 19,3 millóns de euros e exemplifica a colaboración entre Goberno central e autonómico. Nesta colaboración institucional para dar luz a unha obra que eu estou convencida que vai a ser unha obra emblemática tamén para Ribeira, que é esta depuradora. Evidentemente, froito desa colaboración, hoxe estamos a piques de rematar esta infraestructura, unha infraestructura que lle vai a dar servicio ao centro urbano de Ribeira, mesmo tamén a Aguiño e Castiñeiras. En definitiva, vai a ser o equiparable a unha poboación de 37.000 habitantes equivalentes, que é a definición que ten esta infraestructura, donde temos investido 19 millóns de euros. 19 millóns de euros dos cales a Xunta de Galicia aporta 8,5 millóns de euros. Esto se fai, obviamente, por unha necesidade, pero tamén por un compromiso do Goberno da Xunta de Galicia de seguir avanzando na mellora da calidade das nosas augas, de todas as augas, non só as das nosas rías. Isto é un compromiso que temos reflectido non só no plan hidrolóxico que xa se ten rematado, sino no futuro plan hidrolóxico aprobado recentemente no Consello de Ministros, donde dende Galicia e en colaboración tamén ca Administración central comprometemos 640 millóns de euros de aquí ao ano 2021 para que infraestructuras como esta contribuyan a mellorar a calidade das augas e a chegarnos a ese obxectivo que non é outro que o 100% das masas de auga da nosa comunidade teñan unha acreditación de boa calidade. A nova Edar dará servizo aos núcleos máis poboados do concello, o centro urbano de Ribeira e as parroquias de Aguiño e Castiñeiras. Que es una obra que lo que va a garantizar es en este entorno donde está prácticamente pues a la vista de uno lo que es el Parque Nacional con la isla de Sálvora o Sagres o lo que son las dunas, pues seguir contando con ese elemento necesario para que nuestros residuos sean convenientemente tratados. Por lo tanto, muchísimas gracias por ese esfuerzo que hicieron, porque este alcalde tiene que decir que siempre siente la colaboración cercana de los dos gobiernos de la Xunta de Galicia y del Estado, y que así siga por mucho tiempo por beneficio de estos vecinos. Actualmente as obras están a punto de finalizar e a previsión é que o período de probas comece o próximo mes de marzo. Esta nova Edar conta con dúas liñas de auga, estase a executar un emisario submarino, así como sete tanques de tormenta e 13,6 quilómetros de conducións que integran o saneamento da franxa litoral interna de Ribeira. Agradecer en nombre del Gobierno de España la colaboración que hemos tenido para ejecutar esta infraestructura, no solo de la Consejería de Medio Ambiente, sino del Ayuntamiento, sin el cual hubiese sido imposible ejecutarla en este tiempo récord que ha sido un año. Los que sois de aquí conocéis muy bien que ha habido que cortar prácticamente un carril de forma perimetral a la costa. Han sido casi 14 kilómetros de tubería con muchas incidencias en el día a día y especialmente en verano. Estamos muy satisfechos de cómo ha quedado la obra. Es una obra modélica y puntera para el tamaño de la población a la que va a servir y sobre todo, bueno, una obra dirigida a que las playas tengan un agua de excepcional calidad, a que los mariscadores puedan vender sus productos con plena garantía y, en definitiva, es una infraestructura que es importante dar a conocer a los ciudadanos porque a veces es quizá lo que menos vemos, ¿no? Estamos en casa, levantas el tapón del fregadero y no te preocupas por dónde va el agua, pero luego quieres volver al río, quieres volver a la playa y quieres que el agua esté limpia y todo esté en adecuadas condiciones. Eso requiere inversiones tan importantes como esta. Estamos haciendo otras muchas obras en Galicia, en colaboración con la Junta, obras singulares por sus características y por su cuantía económica, como es la depuradora de Vigo, la depuradora de Orense, obras de abastecimiento en Pontevedra, los interceptores de Ferrol, es decir, la colaboración de las tres administraciones junto con la aportación de fondos europeos está haciendo que Galicia pueda mejorar, pueda avanzar y pueda ser una comunidad puntera en la depuración de aguas residuales.